Nos encontramos en el Parque Camilo José Cela y esta vez estoy muy bien rodeada. Estoy con Miguel Ángel Alonso y con Alfonso Lauzara. Hola, ¿qué tal? Hola. Hola. Hola, boa tarde. A ver, Alfonso, primero, para la gente que nos está viendo y que no sabe lo que estáis haciendo, ¿qué es eso de A Porta Aberta? A Porta Verde do sétimo andar é un colectivo na medida que hai xente detrás. Mais nós xa dende o inicio o presentamos máis. A idea inicial é máis entendelo como un espazo colectivo aberto e creativo a todo tipo de expresión artística. É dicir, un espazo onde sexa posível un encontro de todo tipo de expresión artística, mesmo interactuada, un espacio de intercambio, un espazo comprometido coa cultura galega, que funciona fundamentalmente en galego, e que o seu ámbito de influenza, o marco de acción netamente poética, pero aberto a calquera outro tipo de expresión, de disciplina artística. Alfonso, pero ¿quiénes estáis aí? Que gente componéis ese grupo? Está o compañeiro Alberto Momán, está o compañeiro Miguel Ángel Alonso, eu mesmo, e algúns outros colaboradores bastante habituais, pero sobre todo a Porta Verde se nutre dun inmenso caudal humano de colaboracións, de colaboradores e colaboradoras de Galiza, de Portugal. Vosotros, Alfonso, sois personas que estáis muy relacionadas con el mundo de la cultura. Muchos sois profesores, otros sois artistas. Bueno, que es un grupo muy variopinto, ¿no? Sí, variopinto en todos os sentidos. É dicir, a cultura, ante todo, ten que ser aberta e popular. Logo, hai unha gran diversidade tanto nos tramos e idades, maiormente pois 30 e pico anos pode abundar, non? Pero hai xente de 20 e pico anos, hai xente de máis de 40, logo de distintas procedencias xeográficas, é dicir, toda Galiza, xente que vive en Madrid, que son galegos pero que viven e traballan en Madrid, xente de Portugal. Bueno, dentro de A Porta Verde nos encontramos los cuadernos Q de Bian. ¿Qué es eso? Bueno, antes dos cadernos Q de Bian, hai que dicir que A Porta Verde eleva xa vai cumprir 7 anos agora en xuño, é dicir, isto empezou a súa andaina en 2005, sacamos un primeiro libro no 2007 e xa no 2010 pois nos presentamos con este segundo libro, Sétimo Andar, Poesía Lem. É un libro que tivo un éxito sorprendente e sen precedentes. Nestes intres está esgotado, só se pode adquirir na librería Miranda de Bueu e algúns exemplares que nós pois, dispoñemos eles, non? Este libro no que participamos 9 voces diferentes foi considerado por Fervenzas Literarias como o terceiro mellor libro do ano 2010 en poesía galega. Alfonso, voy a hablar ahora con tu compañero Miguel. Miguel, ¿qué? ¿Esto de la poesía está funcionando? ¿Le estáis vosotros dando auge? ¿Cómo está este tema? Nos non damos auge ningún. Prefiro, somos os máis traballando, non, a prol da cultura, en este caso, non moi centrados en poesía, pero sen desbotar pois outras formas. Que si se percibe que hai un movimento cultural pois, bastante importante, mesmo na cidade de Vigo, moito centrado en a poesía. Miguel, sempre en gallego? Sí, sempre en galego, sí, sempre en galego. Pero a veces con el gallego parece que estamos como más limitados. ¿Estos libros, por ejemplo, los llegaréis a traducir?
Non, en principio, non, porque en realidade nos traballamos pois cunha idea, non, a prol da defensa, da revalorización, non, da valorización da nosa lingua. Que pecharnos o feito de traducilos, non, pois se houvese unha demanda no resto da península, pois sí, se podían traducir, pero traducilos para aquí, para Galicia, non tería sentido, porque perderían a esenza de por que os facemos, non? Bueno, unha pregunta que nos hacemos todos. Tenéis ayudas de algún tipo? Sí, non. Iba a dicir axuda de Deus, non? Pero bueno, algún pensa que nen eso. Non temos ningún tipo de axuda. En realidade, bueno, é o traballo desinteresado, pues, en todas as ocasións da xente que conformamos o colectivo. Bueno, Afonso nombrou 3 persoas, como podería nombrar 30 ou non sei cantos seremos, 35, 40 persoas, empegadas hai 37 voces. Entón, pues, a xente achégase pues, de un xeito absolutamente desinteresado. Bueno, lo hacéis como hobby y a la vez para que no se pierda, bueno, esta parte tan bonita que es nuestra lengua y la poesía, ¿no? Sí, en realidade, a ver, disto non vivimos. De feito, creo que moi pouca xente pode dicir que vive da poesía. Non creo que sexa a meta de ningún de nós. En realidade, se tes algún tipo de obxectivo e tal, precisamente iso. É máis elevado, non? No sentido de pois, preservar o idioma, axudar en certa medida, non, coa humilde aportación que nos podemos facer, non, a que viva 1000 primaveiras máis, non, como dicía Cunqueiro. Esa é basicamente a nosa idea, pero non en ningún momento, pois, tanto Sétimo Andar Poesía Len, ou os Cadernos Cudebián, ou todas as iniciativas que temos, non teñen un ánimo de lucro. Bueno, Miguel, hoy nos vas a presentar, bueno, un cuento, pero además yo es que lo estuve viendo y la verdad, un cuento maravilloso, que se titula O Cullarapo Croque. Sí. ¿Qué significa eso de cullarapo? O cullarapo é un cagado. E, bueno, o mellor moitos dos que nos están escoitando pois, quedanse igual, non? Que está, pois, tamén é conhecido en castelán como renacuajo ou cucharilla, noutra, pero bueno, son termos en castelán. En Galicia pois é coñecido en moitas zonas como cágado e noutras pois menos empregado como cullarapo. Foi unha palabra que pois eu cando a vin xa visualicei o personaxe, quixen recuperar, non? Bueno, este libro tiene unas ilustraciones estupendas, que estas las hizo... Luz Veloso, sí. Luz Veloso, que, bueno, é profesora nas Barsas, en Moaña, e que fixo, bueno, maravillosas ilustracións como esta que eu aproveitei para traervos, bueno, un agasallo. Pois é unha maravillosa artista, fantástica persoa que puxo, pois, o destino no noso camiño. Foi nun recital que fixéramos en Moaña, homenaxe a Luis Pereiro, pois faláronme dela, puxeme en contacto con Luz, sen coñecernos de nada, entregueille os versos que tiña daquela escrito, nos poemas que existían daquela, infantís, e bueno, puxose a traballar, creo que o mesmo día. ¿Qué futuro le espera a este cuento de O Cullarapo? Bueno, está comenzando, pero a verdade é que, bueno, as expectativas son moi boas, no sentido de que estou atopando unha boa implicación por parte de moito persoal de escolas, de colexios, de educación infantil, de bibliotecas, e a verdade é que, bueno, van surdindo por aí ideas, pois temos varios agora mesmo, por exemplo, en teatro, os de Pontecesures, non? Os alumnos de Yolanda Aldei van facer unha obra, pois falouse de ir a Tui, vamos ir a Guía, vamos ir a Quintela, ao Colexio Quintela, falaronme tamén de Alborada, unha compañeira, se podemos ir hasta ali. Bueno, nos a verdade é que estamos abertos, estamos notando a xente pois moi receptiva, non? Nese sentido. Creo que, bueno, estamos tamén preparando pequeno disco, temos 2 cancións e tal, bueno, o sea, hai moito marxe, todo o que nos deixe o tempo, non? No están que mentres desvela misterios do outro lado do parque, así pasaban as noites,
veces toda la pequeña pantalla, algunos dibujos. Pues eso non se pode pensar, non sei. Non. A verdade é que o bonito do que temos feito, dende que eu me incorporei, por exemplo, na Porta Verde, non xa, bueno, individualmente o tema do Cullarapo, que non houbo dicir vamos a chegar aquí, non, foi todo facer desinteresadamente, facer por algo no que crías que realmente disfrutas, non? A verdade é que onde temos chegado e todo o que temos conseguido moitas veces cando nos reunimos e o comentamos, non? Por Fonso Meiseu, por exemplo, que estamos aquí, pues sorprendémonos. Miguel, tú tienes una niña muy pequeña y que, bueno, muchas veces en estas poesías y bueno, y como no en este cuento, pues te inspiras mucho. Sí, o tema do Cullarapo Croque naceu, bueno, teño unha filla de 3 anos agora, evidentemente un factor importantísimo, non que apareceran este tipo de poemas. Surdiu a raíz da necesidade de transmitirlle certas ensinanzas, non? Porque os poemas non teñen unha lectura só infantil, non teñen unha dobre lectura, teñen tamén unha lectura adulta, non tratan determinados temas, a soidade, o individualismo, o respeto, o amor pola lingua, hai moitos temas que tocan, tiña necesidade de transmitirlle esas ensinanzas á pequena e tiña necesidade de facelo no noso idioma, porque, bueno, eu considero que un dos problemas que ocurre agora é que o idioma está migrando dos verces, non, das cunas, das casas a outros eidos, non? Sen que eso sexa malo que estén esos eidos, creo que é fundamental que non se perda ese nexo, non, de unión entre pais e fillos. Bueno, pois eu que mellor idea que xerar un mundo novo, que ela o perciba como algo bonito, positivo, xerar historias, bueno, a verdade é que é unha maravilla. Este personaje, este renacuajo que tenemos aquí, pues solamente pensáis editar un libro, ya sé que lo acabáis de, bueno, acaba de nacer, pero ¿le vais a dar más proyecciones? Bueno, nos, Luz máis eu, xa estamos argallando outro poemario infantil, non? Non está decidido se vai ser o Cullarapo protagonista ou outro personaxe que non vou dicir, porque ainda están nacendo, pero bueno, en realidade seguramente seguiremos facendo cousas, pode ser que co Cullarapo, pode ser que con outro personaxe que non vou desvelar, pero bueno, o feito é que si, agora mesmo estamos traballando en distintos proxectos moi relacionados nese sentido coa poesía infantil. A verdade é que Luz Veloso, a poesía infantil, a ilustración é fundamental. Bueno, a tope en Luz Veloso, unha persoa maravillosa, talentosa, desprendida. Y muy imaginativa. Moi imaginativa, a verdade é que sí. Miguel, yo os tengo que dejar, no tengo más tiempo, pero ¿dónde podemos encontrar estos libros? Pois agora mesmo o temos colgado na web de Berkami, non? Ali a xente pode mercar, se ten que registrarse co correo electrónico, bueno, o pago é nunha plataforma absolutamente segura a través de tarxeta, está a un prezo de 15 euros, moi reducido, o sea, inferior ao que vai estar cando chega ás librerías. ¿Algún colegio ya os lo pidió? Bueno, sí, o mercaron xa, por exemplo, na guía, pois a bibliotecaria e algunha profesora, pero que pedido así, non, ainda non. Bueno, pues yo os deseo mucha suerte, que yo creo que sí la vais a tener, y bueno, ¿qué proyectos tenéis más? Porque es que no paráis. Pois seguir en realidade cos cadernos Cudebián, este sería o 5º número, o 6º é o de Nunes, non? Que xa, creo que xa saiu do prelo, non? Prácticamente Sí, realmente os cadernos Cudebián xurdiron porque cando tes un bo traballo que se recoñece e tal, si te quedas aí, pues a cousa aí queda. Entón, trátase de ser un colectivo dinámico e de facer novas cousas. No vais a abandonar los recitales, esos que hacéis en distintos espacios de la ciudad, ¿no? No, seguro que no. Bueno, nos quedamos con eso y bueno, estaremos ahí, ¿no?, con nuevos proyectos. Sempre traballando. Muchas gracias, Miguel. Muchas gracias, Alfonso. Televigo e todos e todas os que nos escoitades e vedes. Moitas grazas.